Ay, sí, ay, Pili Pampín, no seas travieso. Ay. Posponer. Ay, la voy dando a posponer desde las 9 y es las 12. Debe ser la hora de levantarse. ¡Hostia, que hoxe era así! Hoxe era o primeiro día de instituto. E por que estou tan contento de que sea o primeiro día de instituto? Para poder ver aos meus amiguitos e poder ir a matemáticas emporrao. E sobre todo por isto, por Kelly Kapowski. Ai, a de caldeiros de pallas que me teño feito a conta dela. Kelly Kapowski. Si joder, a neta do Fumanchu. Estás cansados de saber quen é. Este vai ser o noso ano. Imos andar collidos da man no segundo recreo. Ei, que vadedes mirando como me cambio? Portade de aí, coño, que de ver ao rapaz pequeno desnudo. Que sodes párrocos ou... Yeah, aquí estoy. Guapo, ¿verdad? Que comienza el baile. ¡Ey, hola Jennifer! ¡Estás guapísima! ¿Qué tal todo? ¡Ay, muy ben! Perdín o viejo cun rapaz. ¡Ai, si con quen? Non conocedes? Vai ao nuestro instituto. Sasa. ¡Qué guai, tío! Mira, dame don Jaime, doña Lucía, ¡qué suerte! Hostia, a minha pipota, os cornabois, a zancuda. Pero eses somos profesores. Pero nunca se poñen enfermos, hostia, nunca collen unha baixa. Zac, os profesores miden o que son por como explican e como tratan os alumnos, non por si faltan á clase. Xa, verás cando solta a pipeta de gripe aviar que teño na sala de profesores. Van caer como a moscas. Eres terrible. Hola, director, que tal? Hola, guapa. Hostia, director. Ven aquí un momento, Zacarías. Ei, que pasou, garbancito? Vexote fino, estás fuerte, estás feito un toro, estás feito un titán. Déjate de tonterías. Home, pero, director, se o vexo usted fuerte como a vinagre, teria que dicirlo. Bueno, sí que é verdad que este verán estuvo me machacando bastante. Agora apliqueille moito cardio que a miña señora te sabe entendes. Sí, da súa señora entendemos todos moito. Que me quería, señor director? Poderme prometer que este ano vas ter forzar e non me vas a andar armando jaleos? Podo yo prometer. Será por prometer. Mira os políticos. Pero isto é un infierno, Dios mío, como me pode pasar isto a min? Que pasa, entraste esta hora de caras negra? E ti enteraste esta jura de que andar sin pirola? Mira de lado de que me tocou na taquilla. A quen lle vou meter unha hacha deses? A mí non me jodas. Zac, se me cambiara a taquilla, debía un favor. Un favor de que tipo? Zac, por favor, que temos 14 anos. O sea que me chupas. E deixo algo máis. Xa sei que dixen que andaba detrás de Kelly Kapowski, pero non se poden poñer todos os huevos na mesma cesta. Mirade, a taquilla de Kelly é esta, o sea que eu teño que vir pa esta, porque así podría... Ei, que hostia faz, chaval? Oye, mira, eu son Zacarías. Eu son o cantante de París. Xa se notaba no apretado da camiseta. Que carazo dis? Tu ves ter moitas funcións este ano. Sei que cobrades bastante, por certo xa non facedes mesmo. Rubia, podes saber que carazo queres? Como eres nuevo, quería advertirche que esa taquilla está maldita. Vive o espírito dun que sempre suspendía matemáticas. Se queres, cambiocha. Case se cola, amigo. Mierda, hostia. Hola, que tal? Eu son Kelly, e ti? Eu son o Slater. Non lle fagas caso, que tocan a París. Sí, claro. Veña, vémonos, chavales. Ejemplar de moitísima calidad. Quen, Kelly? Lástima que está chea de venerias. Bueno, dá, hai que morrer, non? Como que me vai cheque la pirola a trozos? Teño a grande, porque perdón par de catos non pasa nada. Merda, puta que pareu. Vale, ríndome. Estou enamorado de Kelly Kapowski. Por favor, cámbiame a taquilla. Mira, hasta lle fixen un poema. Vaya puta mierda, todos son versos alejandrinos, as aliteracións son innecesarias e a hipérbole... Tan seo de hipérboles mal feitas. Este sí que é un poema. Vaiche dar igual poema que canción como vaya con este pirolón. Está bastante ben. Mira, chaval, Kelly é unha muller fuerte e independiente e vai elegir o chorbito que máis lle guste, que por supuesto vou ser eu. Esa verá que velo. Sí, home, sí, sigue soñando. Dios, que tocazo tiño o poema as pronunciada. Vaya mago das palabras. Ver como lucho agora con este sin tar del lado da taquilla. A machacadora de Vilanova. Que pasa, que vai de Vilanova? Eu tamén son de Vilanova. Es Grinch, falo contigo, hostia. É que quedes? Hostia, que eres un tío de puta madre. Non pasamos lo suficientemente tempo xuntos. Sabes o que imos facer este ano? Imos compartir a taquilla. Sí, é por qué? Porque eres o meu coleguita. Que ben, imos pasar, muchacho. Eu jardo as cousas aquí e ti andas a carrexala. O mellor deixes de jardar as cousas na miña taquilla e ti invitadme a 5 botellóns. E a 3, es Grinch, e vas que chutas. Me vale. E que carallo tes aquí? Isto é o gal... Screech, non me digas que te fas a pera na taquilla. Sí, por qué? Limpia eso, hostia. Bueno, está ben, limpio. E métese dentro para limpiar. Ahora entendo como fai para as pallas. Bueno, unha vez que limpias unha, tamén limpias dúas.
Ata aquí outra loucada dobraxe da Telejaita. Perdoade por levar tempo sin subir vídeo, pero ademais de que teño moi pouco tempo, cada vez están poñendo máis difícil o de subir dobraxes. Cada vez hai máis trabas. De feito, hai posibilidades de que non deixen subir máis. Eso depende de como evoluciona o tema de YouTube, que ainda non sei como está, nin de como aplicarán a nova legislación. Ha hecho unha carallada todo. Así que estou intentando facer outro tipo de contenidos. E bueno, a ver si par semana, dentro de 2 ou así, empezo a subir un contenido un pouco distinto para evitar, digamos, si ao final quitan as dobraxes de todo, que parece que é o que vai ser. Por iso vos digo sempre que aproveitedes que poden ser os últimos, porque estes cabróns calquer día chapan todo e a tomar polo cu, importa unha mierda. Pois eso, que lle deades moito amor e moito cariño ao vídeo, que está a cousa bastante jodida e que dentro de pouco pois intentarei subir cousas novas. Xa sei que a moita xente dirá: a min as cousas novas parecen unha puta merda, ti frai dobraxes e a tomar polo cu, pero ojalá puidera. Perdón, o gallá tivera tempo. Pois nada, eso, que canto menos tempo teño, pois ainda por riba máis jodido me poñen o de fazer as dobraxes. Parece que está feita a mantenta os cabróns. Bueno, é igual, que eso, que vamos a intentar seguir dándolle pa diante e apretar o collón, que é o que hai que facer cando todo ven do revés. E nada, xa sabedes, dadelle a like, comentade e suscribidevos, que non costa un carallo, e quedades como adiós. Suscríbete, mardalle al like, suscríbete, mardalle al like. E si te gusta, compartio cos teus amigos. E se non te gustou, mandaría aos teus inimigos e a que tomen polo cu. E é así como se fai. Suscríbete, mardalle al like.